Pregunta de don Juan Manuel Fajardo Recouso, do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda. Tenga palabra, señor Fajardo, para formular a su pregunta. Boa tarde, señora conselleira. O noso grupo se quere facer unha pregunta sobre as causas e os motivos que levan o Partido Popular de Galicia a ser o sepultureiro dos nosos sectores primarios. Como é posible que un país como o noso, que deberá ter como elemento fundamental da súa economía e, sobre todo, como elementos xeradores de emprego de calidade dos sectores primarios, estean hoxe nunha situación lamentable, nunha situación provocada por decisións políticas que teñen que ver coa súa incapacidade ou simplemente pola súa defensa de outro modelo que é acabar cos sectores primarios de Galicia? Hoxe fai máis de mes e medio que centos de pescadores galegos acampan diante da Xunta, simplemente pedindo capacidade para poder pescar. Nun momento onde hai xurel nas nosas costas, resulta que estes pescadores non o poden pescar porque vostedes foron incapaces de defender os seus dereitos perante o Goberno do Estado, porque é unha decisión política, non é unha cuestión neste caso de máis cotas, sino dun reparto que vostedes venderon a cambio de que outras nacionalidades deste país, deste Estado, teñan máis capacidade de pesca que os nosos. Pero se non será abondo con acabar con o sector pesqueiro, por certo, un sector pesqueiro que vai a estar a punto de desaparecer se sai adiante esa lei que pretende traer a este Parlamento, que pretende defender a piscicultura perante a pesca salvaxe como un modelo económico para as nosas rías, e dende logo vai a topar coa nosa posición, como xa está topando coa posición de moitos dos sectores da pesca deste país. Se non era abondo con que vostedes acaben con nosos pescadores, con nosas pesquerías, tamén queren acabar con noso sector gandeiro. E hoxe, despois de pasados dous meses dese acordo histórico, resulta que os únicos beneficiarios dese acordo histórico son as distribuidoras, as únicas que conseguiron que nas líneas de venta o leite este máis caro, pero resulta que os que fan o leite, os nosos gandeiros, non reciben eses diñeiros. E continuamos con dous anos producindo por debaixo do noso, o sea, vendendo por debaixo de que o costo de producción. E todo eso son decisións do Partido Popular e políticas do Partido Popular que condenan aos dous dos nosos sectores que habían de ser os máis importantes do país e, dende logo, os que xeneraran máis emprego. Eu lle podo dar algún dato que é certamente escalofriante. Desde que vostedes chegaron á Xunta de Galicia, no sector da pesca se perderon máis de 3.500 empregos. Había 24.913 no 2009, hoxe hai 21.400. E no sector gandeiro estamos incluso peor. Cando vostedes chegaron á agricultura deste país, había 50.000 traballadores e hoxe hai 34.000. Por tanto, vostedes teñen destruído casi 20.000 empregos nos nosos sectores primarios. Ese é o seu récord, ese é a súa xestión. Vostede cree que calquera xestor dunha empresa que hubiera despedido a 20.000 persoas podría sentarse no que sea a administración da súa empresa tranquilamente? Podría facelo se ese era o seu objetivo. Por tanto, vostede me ten que explicar se que vostede é incapaz ou o seu objetivo era expulsar a nosa xente do campo e expulsar a nosa xente do mar. Mas nada, moitas gracias.